Funeraria San Marcos continúa expandindo a súa empresa e chegando cos seus tanatorios a máis puntos da comarca de Pontevedra e os seus arredores. Este venres a compañía inaugurou en Meis o primeiro tanatorio da vila. Correctamente, o primeiro tanatorio para dar servicio ao Concello de Meis. Era unha necesidade e, lóxicamente, creo que se merece este Concello ter un tanatorio, un velatorio acorde ás necesidades de un veciño cando lle falece un ser querido. O tanatorio de Meis foi creado nun edificio antigo, mantendo a fachada pero modernizando todo o interior. Isto non é un tanatorio, isto é unha locura talk, comentarios a nivel funerario nacional que se encontran aquí. É moi difícil encontrar un tanatorio en estas características e que nos dou cancha a facer algo espectacular, algo moi bonito, mantendo unha línea de coherencia entre o antigo e o moderno que se refleja perfectamente vendo as instalacións. Lóxicamente non é corazón nin é partidismo, pero creo que é imposible mellorar isto. Todo pensado para que as familias pasen o do nas mellores condicións posibles. É difícil asumir ese momento. Creo que nós levamos unha línea, unha trayectoria de expor unha edificación acorde tamén ás necesidades e que esa estancia sea super confortable e achegamos con esa cercanía que sí presumo dela e quero porque son daqui, son da terra. E, lóxicamente, queremos brindarlle ás familias ese sentir que teño internamente. Para Meis, este tanatorio permitirá que as familias non teñan que desplazarse a outras vilas nos peores momentos. E o que supón para o Concello é, efectivamente, que os veciños van a ter un tanatorio preto das súas vivendas e que a veces, cando nos teñamos que desplazar, desgraciadamente, cando falece un familiar ou un amigo, pois a mellor a Vila García, a Ribadumia ou a Barro, pois agora temos un servizo ao carón das nosas casas. O tanatorio foi construído en terreos da igrexa. Dende Funeraria San Marcos destacan a colaboración de don José, o párroco da zona.